Ola, moi boas tardes a todos e a todas e benvidos ao Museo de Pontevedra a inauguración desta exposición temporal Sogo, Leo e Debuxo na casa. Como sabedes, esta non é unha exposición das que habitualmente fai o Museo de Pontevedra. As circunstancias actuais impiden que isto así sexa. En todo caso, si vos digo que esta é unha exposición máis do museo. Ao longo desta semana, algunhas das nosas técnicas vos amosaron, a través de diferentes vídeos, cal é o proceso que habitualmente seguimos no Museo de Pontevedra para desenvolver as exposicións temporais. Fátima, a nosa coordinadora de exposicións, deu-vos algunhas indicacións de como tiñades que preparar a sala e configurar a exposición, e mesmo algúns trucos e consellos para facela máis atractiva. Mercedes, a nosa restauradora de pintura, tamén vos deu indicacións de como debíades preparar a obra para que poidera lucir mellor. E, finalmente, Patricia, a nosa responsable de comunicación, vos deu indicacións de cales son as accións que habitualmente desenvolvemos para tratar de que as exposicións cheguen a maior cantidade de público posible. Como vedes, unha exposición temporal é un traballo en equipo. Require da participación de moitas persoas e de moitos profesionais e supón un gran esforzo para todos nós. Pero hoxe, logo de escoitar todos eses consellos, chega o momento da inauguración. E, en verdade, temos que dicirvos que estamos moi contentos coa vosa participación e co resultado dos vosos traballos. Realmente, sodes todos moi profesionais. Nos encanta como quedaron as vosas exposicións. E por esta razón, cando todo isto remate, podremos reunirnos no museo e recibiredes un certificado que acreditará a vosa participación nesta exposición temporal. E mesmo poderemos desenvolver unha visita guiada polo museo acompañados dos profesionais do noso Departamento de Educación. Para rematar, só dicirvos que agardo a que canto antes poidamos recuperar a normalidade. Non obstante, en tanto isto non sexa así, por favor, coidarvos, quedade na casa. Grazas.